Pois esta é unha primeira xuntanza na cal teño que agradecer que o director xeral de Agricultura do Ministerio se trasladara ao director, xa lle cambiei o secretario xeral, se trasladara ata Galicia, porque sabedes que nun primeiro momento eu dixen, e non só para a xente en xeral, sino tamén para os alcaldes e os portavoces do Partido Popular, que faría un seguimento do que é o Acordo Lácteo, e, polo tanto, pois, el trasladase no día de hoxe para explicarme a min de primeira man en que situación estamos e, polo tanto, quero trasladar yo tamén a xente do partido. Pois esta é unha situación onde se deron pasos en firme. Por suposto, a todo o mundo lle gustaría que eses pasos foran aínda maiores, pero estamos no bo camiño e, de feito, hoxe mesmo nos presupostos dicía que hai avances e dentro dos avances que rematamos coa banalización do que o lácteo en sí, que fomos quen de conseguir que se uniran as distintas partes e que, ao mesmo tempo, estamos no que podemos decir un camiño á alza e iso notouse nos prezos medios do leite, que pasou de 27,7 céntimos no mes de setembro a 28,3 na actualidade. O reto de vos é trasladarvos a información que eu teño de primeira. Estamos dando pasos e eses pasos do mundo local e, por tanto, da alcaldía. Si con algo me comprometo, é bancarle a nosa realidade. Ele sabe, ¿no? Pero moitas veces é bom recordarlo, ¿verdad? Sin dúvida alguna, dentro de unha consellería, dentro de un ministerio, non somos ninguén sin estar pois vos para poder defender para poder, que alguna vez tamén me ocorre, pois darlle as gracias por achegarse os tempos.